No Xeoparque do Courel, un itinerario senlleiro recorre 6 lugares con casas e outras construcións tradicionais edificadas con rochas da primeira das eras xeolóxicas e a ruta das aldeas paleozoicas. A ruta pasa polas aldeas de Froxán, Seceda e Céramo, en Folgoso do Courel. A Seara e Campodola, en Quiroga. E Moreiras da Baixo, en Ribas de Sil. No noroeste do Xeoparque, a aldea de Céramo foi construída con rocha calcaria do período cámbrico que rematou fai 510 millóns de anos. As pedras proveñen da ladeira suroeste do Val de Bisuña. Na aldea de Froxán, declarada ben de interese cultural polo conxunto de arquitectura popular que a forma, utilizouse lousa do Ordovícico, época que finalizou fai 459 millóns de anos. No pavimento das rúas as pedras colocáronse de canto mediante a técnica tradicional da chapacuña. Recoñecida tamén como ben de interese cultural, no noroeste do Xeoparque sitúase a aldea de Seceda, construída con rocha calcaria devónica de fai 359 millóns de anos, pedra moi acaída para facer fronte á dureza do inverno. Nos límites dos antigos glaciares que cubriron as cumes das montañas do Courel atópase a Seara, unha aldea de lenda edificada en orixe empregando fundamentalmente lousa escura silúrica e rochas xurásicas formadas pola solidificación de magma. Ademais de camiñar entre as casas, podemos achegarmos á Fervenza de Fócaro, unha das paraxes de auga e pedra que deseñou o paso do tempo nas montañas do Courel. No interior do Xeoparque, sobre un gran desprendemento natural do terreo, consérvase a aldea de Campodola. A pedra que se utilizou nesta peculiar aldea é cuarcita ordovícica, pertencente ao pregamento deitado de Campodola Leixazós. Dende este mirador, na estrada que vai de Quiroga a Folgoso do Courel, seguindo as indicacións dos paneis informativos, é doado contemplar este monumento natural testemuño do nacemento xeolóxico de Galicia. Situándonos ao sur do Xeoparque, atopamos Moreiras da Baixo, pertencente ao concello de Ribas de Sil. As casas primixenias edificáronse con eis, ollo de gato, rocha semellante ao granito que aflora neste mesmo lugar. A visita a esta media dúcia de aldeas paleozoicas evidencia a riqueza e diversidade do patrimonio xeolóxico das montañas do Courel.